Ola, pois encantados de estar outro ano máis por aquí por Melide nesta edición de Danza 3 e de Folclore na Rúa, que é o que nos gusta facer o fiadeiro. Aquí estamos os 4 directores das distintas seccións e nada, nos gustaría facer participar a todo o mundo aquí da nosa actuación en directo, que poidan bailar, que poidan disfrutar. E un pouco para comentar así cousas que facemos en fiadeiro, pois vou pasar aquí aos meus compañeiros. Ola, que tal? Eu sou Miguel. Bueno, presento tamén Tamara, directora de pandereteiras, Rafa, director de gaita, e Diego, director de pandereteiros. O que se van a ver aquí, o público vai ser un espectáculo moi variado, no que se van a facer bailes, músicas e cantares tradicionais que le vamos recollendo desde o ano 95. Vamos a facer esta pequena mostra para que disfruten un pouco do que le vamos aprendido durante todos estes anos. E nada, facemos espectáculo con vestuario tradicional, tamén moi variado. É unha pequena mostra do que facemos nas nosas galas grandes, que son os espectáculos principais que temos. Boas, eu son Diego Calviño, son o director dos pandereteiros do Fiadeiro. E, bueno, nesta ocasión vamos a representar unha pequeniña parte do noso repertorio que temos neste momento no grupo, e froito das recollidas que tivemos ao longo de, casi máis de 25 anos, 25 ou 30 anos. En ese sentido, é unha oportunidade estupenda para poder coñecer a nosa cultura de verdade, que moita xente aínda hoxe non coñece. Bueno, eu son Tamara, como decía Miguel, a directora de pandereteiras. Nada, voume despedir xa porque vamos a entrar en faena. Esperemos que disfruten moito con nos hoxe e volver noutras ocasións. Moitas gracias.